Os socios de Noia Histórica terán ocasión de realizar unha auditoría do consumo enerxético dos seus negocios, grazas ao convenio que a entidade vende a asinar con Galicia Consultores Enerxéticos S.L. É unha auditora que nos vai a permitir aos nosos socios facer un estudo dos costes enerxéticos que teñen a día de hoxe e lle van a propoñer pois cal sería o programa ou a mellor maneira de ter contratados eses consumos enerxéticos de cara ao ter pois a mellor precio do que hai disponible hoxe en día no mercado. Ademais de reducir considerablemente os custos económicos, a implantación de medidas de aforro enerxético suporá tamén un gran avance a nivel medioambiental. Para o que nos representa un gran avance na zona a través do pequeno comercio, do comercio local. As propostas que lle facemos é sempre de cara ao aforro nos seus suministros enerxéticos e, sobre todo, tamén innovar en canto a eficiencia energética. Nos próximos días, Noia Histórica convocará aos socios a unha xuntanza virtual para trasladarlles os pormenores do acordo.